Rianxo recibirá investimentos en materia de saneamento por uns 14 millóns de euros procedentes da Xunta de Galicia e da Unión Europea. O alcalde destacou a importancia destas inversións e tamén o comezo dunha importante actuación, o inicio do saneamento autónomo no lugar de Cerqueiras. Nestes días comezou unha importante actuación de saneamento en Rianxo no lugar de Cerqueiras. Trátase dun importante proxecto piloto co que se vai crear unha rede autónoma de saneamento. Está formado por unha fosa séptica estanca e filtro biolóxico. Conta con dous pozos de drenase. Con esta actuación solventarase un problema dado pola distancia deste lugar á rede de saneamento e a dificultade do terreo. O núcleo pertencente á parroquia do Araño conta con media dúcia de vivendas. De ser satisfatorio o funcionamento deste proxeto, realizarás este tipo de actuacións noutros lugares do municipio. O proxeto orzamentado en 80.000 euros realízase cunha chega da Deputación da Coruña e con fondos propios do Concello. Estamos traballando en varios proxectos, esta mesma semana están iniciando os traballos en Cerqueiras, a primeira eh, aldea que vai ter un saneamento autónomo no noso Concello, eh, instalar ali un depósito que se vai tratar porque sería dificilísimo chegar á rede general, pero hai solucións tamén localizadas, locais para poder realizar este saneamento. E nesta mesma semana eh, a empresa concesionaria está a realizar eses, eses traballos ali eh, cun convenio de diputación dentro do que é o plan de medio ambiente. Mais esta non é a única boa actuación en materia de saneamento que afeta a este municipio. O Diario Oficial de Galicia publicaba a pasada semana a licitación das obras do colector interceptor e tanque de tormentas no Concello de Rianxo por un importe de 6 millóns e medio de euros unha actuación coa que se pretende resolver os problemas derivados da elevada infiltración de auga nas redes de saneamento do municipio, a través da súa reducción mellorando o estado dos coletores principais e a súa xestión grazas á regulación dun tanque de tormentas. Estamos falando de fondos procedentes maioritariamente da Unión Europea e da Xunta de Galicia, que son as dúas entidades que van a investir aproximadamente, pénsase, en alrededor de 14 millóns que o importe das dúas actuacións. Entendo que é unha actuación que busca, sobre todo, garantir o saneamento do Concello, ampliando esa depuradora, apaiando unha capacidade que hoxe estaba moi mermada até os 23.000 persoas, entón estamos falando evidentemente dunhas cantidades importantes e un investimento pois, pues, absolutamente importante para o que é o sanamento xa non só de Rianxo, senón estamos pensando de algún xeito no que é o sanamento integral da Ría de Arousa. As obras incluídas no plan de saneamento local do Concello de Rianxo redactado por Augas de Galicia consistirán na instalación dun novo colector interceptor de case 1,5 km de longitude. En un tanque de tormentas con volume de retención de 700 metros cúbicos, que estará enterrado e próximo ao pozo de bombeo, funcionará como impulsión cara a depuradora. Por outra banda vai solicitar o contrato para a execución das obras de ampliación da estación depuradora de augas residuais por un importe de 7 millóns e medio de euros. Esta actuación está financiada nun 80% con fondos FEDER cando se producían eh, chuvias ou grandes cantidades de auga eh, na depuradora, pois, de alguma maneira, vaise buscar minorar e será o mínimo os días que eh, ese tanque de tormentas que oh, sería quen aguantaría o, o, o suministro de, de, de saneamento até que pudere ir directamente a ser depurado por métodos biolóxicos. 14 millóns é importante, 14 millóns que van ir destinados a esta actuación e agardemos pois, que a partir de aí pois, pues, surxe tamén algunha outra demanda que de alguna maneira tamén temos comprometida coa xunta como é o sanamento da, do que resta de Leiro e do que resta de Isorna que, se coment... que quedan tramos por realizar dun proxecto que xa demorou suficiente. Agardemos que co que salga das baixas disto, como nos manifestaron o día, pois pues, vai dirixido tamén a solucionar esta actuación. Para o alcalde de Rianxo, ambas actuacións son importantes e pendentes que dan agora a outras, como varios tramos de saneamento en Leiro e Isorna.